Joder, que fame tiña la Virgen. Ay, Dios mío, qué henchido de panetón esto, por favor. Me llega hasta aquí. Pero qué bueno está, ¿eh? Yo es que me vuelvo todo loco con el panetón, me encanta. Hola, muy buenos a todos. Bienvenidos a nuestra canal, bienvenidos a un nuevo vídeo. ¿Qué tal estáis? Son ahora mismo las 6:41 de la mañana do día xa 19 de xaneiro do ano 2020. Nada más y nada menos. Y diréis, hostia, Rubén, mucho madrugaste hoy. ¿Qué te pasó? No os preocupar. Que no madrugué. De hecho, estuve a punto de meterme en la cama. A ver si acabo de grabar este vídeo rapidito, y no se me larga mucho en el tiempo, porque total van a ser primeras impresiones. Y digo, bueno, ¿y ahí por qué estás grabando esto a estas horas? Bueno, pues porque acabo de llegar da festa de San Covade, en Vilalba. Por cierto, un calorazo. Madre mía, que ni una playa jamaicana, O sea, se estaba que ni Dios allí. Bueno, pues acabo de llegar de allí y dixen, estaba barrenando, ¿no? Coño, o vídeo este de Panamá que fixen das primeras impresiones de cando cheguei a Mugardos, a xente lle gustou, a xente lle molou e tal, por que non facemos algo así de vez en cando, non? Un pouco vídeos así medio improvisados facendo primeiras impresións, non? E as veces que ahora mesmo estamos en pretempada, por lo tanto, pues as orquestas están en plena época de adaptación, readaptación, altas, baixas, de todo eso que ocorreu nos meses anteriores de fichaxes, non? Pois bueno, adaptando as novas pezas que teñen nas súas plantillas e tamén, obviamente, tamén están estrenando temas novos, non? Por lo tanto, pois, estamos nun momento un pouco de inestabilidade, entre comillas, e, por lo tanto, nun momento no que non se poden realmente sacar ningún tipo de conclusións definitivas sobre formacións, sino que pode sacar algunha idea así a grosso modo e punto, non? Pois eso de que se trata deste vídeo, non? De sacar así un pouco opinións rápidas e moi alocadas, entre comillas, das formacións que vimos. Primeras impresiones, vale? Entonces, como si hiciéramos un primeras impresiones, pues yo que sé, de un teléfono que tuvimos durante 5 horas. Eu que sei, por poñer un ejemplo, ¿no? Vale, non só vamos a falar das formacións que vimos hoxe, sino que tamén das formacións que vimos antes en Carres e das formacións tamén que vimos el miércoles este pasado nas festas de Arra en Sanxenxo. Sí, fun de festa un mércores de xaneiro pola semana, sí. Sí, fue unha festa a Sanxenxo. Any problem? No? Pues ya está. Bueno, veña, vamos a empezar cas formacións de hoxe, que las tenemos a unha flor de piel e podemos ir un poquinho máis rápido sacando conclusións bastante rápidas, ¿no? Falamos da orquesta. Primeiro, Solara. Vale, unha orquestra que o ano pasado vin en Expo Verbena e que dixen a ver se podo ver algo máis ao longo do ano, pero que non tiven a suerte. E este ano, 2020, pues prácticamente empezamos esta tempada vendo, pues, esta orquestra, precisamente, Solara, ¿no? E simplemente, se teño que falar de calidade, pois decir que é un orquestón. Son a Dios, teñen musicazos, teñen arreglazos, nota moitísimo a man dun dos grandes maestros nese aspecto da Verbena de Galicia como Fran Moreiras. A orquesta son a Dios. O sea, es que non hai... No, son a Dios porque hai musicazos. E punto, e se acabou. E isto é indiscutible, ¿no? Pois hai un arranxo que, de feito, dun tema deste ano 2020 que é Que bonito es querer, que é un arranxo a cumbia, pero que le queda moi ben e que son a Dios. O arranxo da plata, sí, la plata es del año pasado, pero el arreglo me encantó. Depois teñen así cousas moi curiosas. Me gusta moitísimo o remix de Manny Manuel, que queredes que vos diga. A nivel de repertorio, bueno, pues todo o que vos diga, fixeron un primeiro pase moi de baile, mezclando un pouco temas de baile de corte máis clásico, pois eu que sei, las típicas cumbia, algunha cumbia de avillos e tal e cual, con temas de actualidade. Algúns deste ano xa, algúns tamén do ano 2019, pero tamén arranxados a baile. Quero dicir, fixeron o primeiro pase de baile, punto e se acabou. De feito, Miguel Caldas lo dijo moi claramente cando baixou a cantar. O principal objetivo da Orquesta Solara durante o primeiro pase é poñer a xente a bailar. E eu penso que todo o mundo que quixo bailar con Solara, ou que quixo ir bailar á festa, punto e se acabou, creo que o fixo porque non lle quedou outra, porque Solara fixo un primeiro pase espectacular para o baile. De feito, eu pensei que Solara ten unha historia tremenda e unha das orquestas máis importantes e con máis historia tamén da Verbena de Galicia, pero eu creo que, aparte de ser unha digna heredeira da Solara de toda a vida, creo que tamén unha digna heredeira da Sintonía de Vigo. E ojo, cuidado, porque isto non son palabras menores,
pero es que fan sonar a cumbia clásica, os arranxos, a música de baile, la hacen sonar a Dios. E depois no segundo pase empezaron así un poquito con merenguitos e tal e cual, pasaron un pouco por unha parte de actualidade, obviamente aínda actualidade do ano 2019, e depois unha parte pop rock bastante potente e bastante interesante. O sea, que fa un pouquiño de todo para todos os públicos, ¿no? No es el típico meme, el típico prejuicio de es unha orquesta para bien. No, fa un primeiro pase de baile e un segundo pase que pode valer para todos os públicos, pero que é cañero cando fai falla. Primeiras impresións de Solara moi boas, vale? Depois temos a dianteira, xa sabedes. Dende aquí tamén lles quero xa de paso aproveitar e enviar un saludo grande a Miguel Caldas e a Jonathan Enrique. Temos esa dianteira masculina. Para min é un dos duetos máis compenetrados que hai na verbena. O sea, son espectaculares. E para levantar unha festa os dous, bueno, Miguel Caldas vai xa abaixo e eso se revoluciona, ¿no? Pero vale moitísimo. Laura Losada, impecable como siempre, de verdad, un artistazo en riba do escenario de referencia de quitarse o sombreiro. E depois me sorprendeu moitísimo Carla Ribeiro tamén, que ven da Orquestra Magos, que é unha rapaza moi nova, pero que creo que vai dar moitísimo que falar, e me sorprendeu moitísimo pola súa cualidade e calidade vocal. De verdad que moi boa pinta esta rapaza de cara ao futuro dentro da verbena. Por cierto, no repertorio, tema novo, merengue, que non me acordo ahora como se chama, que o descubrí non fai moito, bueno, descubrí antes de que acabara o ano, merengue dueto, que dixen a ver se hai algunha orquesta que o monta. Que é este? Pues está moi guapo, está moi guapo tamén. Así que, de verdad, Solara unha orquesta no seu ámbito, eu penso que xa é unha orquesta de referencia. Me gustou moito. E despois, en frente de Solara, teñemos a Orquesta de la Fórmula. Bueno, nada, voy a ir muy rápido porque si no me lío muchísimo y tengo ganas de editarme, y son primeras impresiones también, musicalmente espectaculares, ¿vale? Tenemos la misma plantilla que ahora pasado, o sea que a nivel musical, ya sabéis a mi opinión de la Fórmula, creo que tenían musicazos, pero musicazos, tenían un plantillón espectacular. Na dianteira xa sabemos que temos ahora 5 vocalistas masculinos con Cristian Genia, Ángel, Alexis, llama algún lío, Michael y Peque, y después tenemos a Fátima y a Belinda, y después tenemos a Eva y a Tabata como bailarinas acróbatas, ¿vale? A nivel vocal tamén nos vi moi finos, oxe, vinos moi finos a todos tamén, o sea que moi guai. E despois a nivel de repertorio, pues estrenaron cousiñas novas, ¿vale? Meteron por fin, vale? La Fórmula, entre outras moitas cousas, este ano tiña unha cousa buenísima, que era o seu disco, vale? Por que era buenísima? Porque ese disco está cheo de temas inéditos. Todos os temas, que creo que son 10, son todos temas inéditos. Son temas que ninguna outra orquesta vai levar porque son temas deles, ¿no? E dixen, joder, teñen este disco e non montan ningún tema en su repertorio. Eu non digo que monten os 10, obviamente, porque o mercado é o que é, pero, coño, un par dellos, 3 incluso, estaría guai. Bueno, pois por fin o primeiro pase estrenaron para min o mellor tema do disco, aínda que teñen temas moi guapos en el disco. Unha cumbia espectacular que canta Alexis, que non me acordo como se chama, pero que está no corte 6. Si ustedes buscade porque suena a Dios ese tema, ¿vale? Bueno, pues por fin o botaron en directo, algo que creo que estaba moi chulo, porque como digo, se tes esa ferramenta, que para min é unha ferramenta moi útil de ter temas diferentes e inéditos, pues utilizalo por lo menos, sobre todo nese primeiro pase. E encima, se é un tema de baile, pues aún mola máis, ¿no? E despois estrenaron algún tema máis no primeiro pase, e despois tamén estrenaron un tema espectacular, que eso sí que me chamou a atención, porque por regra xeral este tipo de orquestas mediáticas, que sempre teñen algún número un pouco espectacular e tal, é raro que estrenen este tipo de espectáculos xa en xaneiro. Bueno, pues a Fórmula estrenou un novo espectáculo donde canta Fátima Grande, e donde hai un espectáculo realmente impresionante, unha puesta de escena bastante interesante por parte de Eva, que era bailarina acróbata, e de Michael. Me estoy quedando sin voz, por eso tengo que apurar. Espectacular, a nivel visual, como digo, espectacular, con ese piano todo decorado, con ese traxe de Michael, bueno, con esas piruetas tamén de Eva por la tela, bueno, increíble, ¿no? O sea que a nivel de repertorio tamén estrenaron algún que outro temita nuevo. E despois en el segundo pase, pues bueno, caña, música de actualidade, e despois unha parte de pop rock moi interesante que ao final, con temas de Manolo García, del último de la fila, esa parte me gusta mucho de la Fórmula. Así que en xeral, buen sabor de boca. Sí teño que decir, esto me siento en la obligación, que no primeiro pase tuveron algún que outro problemilla a nivel de son, sobre todo con algún que outro micrófono, pero quiero decir, estaba aí, despois no segundo pase solucionaron todo, non tuveron problemas maiores, ¿vale?
Pero bueno, quiero decirlo también. Así que la fórmula, ben, tiene buena pinta. Y lo que están preparando de espectáculo de cara ao 2020 a partir de marzo, ojo, cuidado. Ojo, cuidado. Vale, falado xa das formacións de hoxe, vamos a ir a falar das de ontes. Quero ir moi rápido porque es que si no, non me dá tiempo. Ontes vimos a Claxon e a los satélites. Por unha parte, Claxon, que xa sabedes que tuvo unha baixa moi potentísima, que é a de Cibran. Non xa solo polo nome e pola calidade que ten el como artista, ¿no? Que é impresionante, das millores voces que temos en Galicia, eso se publicará de vidas. Non só por iso, sino porque hai un cambio realmente moi importante de concepto, de estilo entre o sea, o artista que se vai, que é Cibran, e o artista que entra, que é Diego Grande, ¿no? A nivel de voz son moi diferentes, ¿no? Entonces dixen, bueno, a ver como adapta, ¿no? La verdade é que me sorprenderon moi ben e me sorprenderon moitísimo porque se adaptaron perfectamente, vale? Se adaptaron perfectamente. Se verdade que Dani B agora colleu un pouquiño máis o peso principal da dianteira e despois temos a Diego Grande como outro puntal da dianteira, pero se adaptaron perfectamente, ¿no? Estrenaron un que outro tema, pero si os digo la verdad, pues no os puedo decir el nombre ni el título. De feito, hoxe estaba intentando editar algún vídeo de Claxon, pero porque como no conocía el título de la canción, pues no lo pude editar. Igual tengo que echar mano de la gente de Claxon para que me eche una mano para saber identificar los temas. A ver, es que yo tengo un problema. Yo sé inglés, ¿vale? Yo soy graduado en inglés, pero inglés de Tócame Rocky, no inglés de Inglaterra. Entonces, os temas conozos, pero no sé los títulos, y eso es un fallo grande. Entonces intento poner a Guachiní, Guachaná en Google y a veces aparece el título de puta chiripa y otras veces, pues no. En este caso, pues non apareceu ningún dos dous. Pero bueno, que estrenaron temas novos, sobre todo hai un tema aí novo de Diego Grande que mola un huevo. Volvo a repetir, Claxon súper sorprendente porque conseguiron adaptarse de maneira moi veloz, moi rápida, moi eficiente a ese cambio de rexistro que supuxo a baixa de Cibran e a alta de Diego Grande. Para mí, un grandísimo traballo deste grupo. E por outra parte temos los satélites, que non vou pararme a analizar porque si no nos dan aquí las 12 de la mañana y tampoco es para eso, pero bueno, decir que a nivel musical es un orquestón, ¿vale? Es impresionante, suenan a Dios. Y despois na dianteira, pues teñen unha dianteira tamén impresionante, ¿vale? Alba, Noli, María José, e agora xa sabedes tamén que temos a César, que entra no lugar de Eric Hidalgo. E xa dixe no seu momento no vídeo de fichaxes que para min era a fichaxe máis acertada que podía facer os satélites para ese lugar. En primeiro lugar porque ten, ás veces, non sempre, porque César ten un estilo moi marcado personal, pero ás veces incluso pode, alguna cosita pode recordar a Eric, pero depois ten unha personalidade cantando, un peso, unha calidade, ten un vozarrón, ten unha forma tamén de interpretar. Ao mesmo tempo ten un rollo en riba do escenario, un movimento en riba do escenario que mola un huevo. E a verdade é que cando os vin en probaos, que os vin con París, dixen, bien, la cosa va por buen camino, leva un mes, pero xa ten boa pinta. E agora en Carres, que xa leva prácticamente 3 meses, dixen, bien, la cosa va moi bien. Está moi ben acoplado, moi ben adaptado o que é o estilo dos satélites, moi ben co resto da dianteira. Fixeron porque estrenaron temas. Estrenaron un tema para o inicio do segundo pase que canta con María José, que é así en plan balada. Espectacular, la piel de gallina. O sea que César, para todos aqueles que teñades dúbidas sobre a baixa de Eric, a chegada de César, obviamente Eric, pues es Eric, leva aí 16 anos, xa o dixen nos vídeos de fichaxes, pero César é un puto crack. E eu penso que ten unha proxección non só xa dentro da verbena, sino creo que dentro dos satélites que vai ser meteórica. O sea, para mí é un dos grandísimos artistas que temos na verbena de Galicia, dentro dos moitos que temos, porque temos moitísimos, pero César é un deses que eu creo que cabe destacar. Así que para mí satélites moi ben. E en canto a repertorio novo, pues estrenaron esa balada ao inicio do segundo pase, estrenaron tamén Si esta casa hablara, estrenaron tamén Parece en viernes de Marc Anthony, que canta precisamente de César Costero, espectacular, a ritmo de salsa moi ben. Estrenaron tamén Bésame a rima de cumbia e estrenaron tamén Bella Chao, pero el Bella Chao como se debe tocar,
Así. Una matina sono alzato, oh vena chao, vena chao. Yo cuando lo escuché dije, es que mola un huevo, mola un huevo. Y esto foi Carres, que tamén hacía calorcito ese día. E depois temos que falar das orquestas que vimos o día 15, mércores, aquí al ladito de casa. Aquí, a nada. Arra, en Sanxenxo. Por cierto, dende aquí quero enviar un saludo grande á comisión de Arra, que me dedicou unhas palabras ali. E tamén me dedicou palabras polo Facebook. E quero lle agradecer ese agradecemento e tamén darlle enhoraboa polo bo traballo que desenvolven e facerlles un recoñecemento, porque eu sei o que facer unhas festas e todos os que estamos metidos dito perdón, sabemos o duro e o traballoso que é. Así que dende aquí a miña enhoraboa e o meu agradecemento. E, bueno, moitas grazas. Tamén quero enviar saludos a Peón, que o vin precisamente en Arra despois de 3 anos sin velo. Bueno, pois fomos a Arra, un día precioso, precioso. Feito a última hora, escapamos volando porque empezou a facer aire ali. De feito, creo que tuveran desperfectos na carpa, que aquilo mentía medo. Empezou ali o aire loco e cuidadito, cuidado, Bueno, pues ali fomos a ver un duelo espectacular entre dúas das formacións mediáticas e potentes que temos en Galicia. Por unha parte a Orquestra Marbella, por outra parte a Orquestra París de Noia. Na orquestra da Orquestra Marbella, pois, moi ben. Este ano 2019 a mí Marbella me gustou. Me gustou a nivel musical, porque a verdade é que a orquesta sonaba moi ben. Me gustaba tamén a nivel vocal, porque tíamos unha dianteira bastante chula, que por certo, en parte continuamos con ela, porque sigue esa técnica vocal, esa calidade vocal de Carlitos, ese bo facer, esa boa presencia, esa elegancia, esa presentación que nos fai sempre Nando, ese dinamismo, esa alegría, esa potencia que ten Raúl, sigue este ano 2020 na Orquestra Marbella. Por tanto, a mí personalmente me gusta ese concepto a nivel musical moi ben. Como fan sonar a cumbia, esas cumbias del pobre Miguel, Claudia, Brinca la cuerda, como suena la Marbella en ese momento, como suena la Marbella cando fai tamén arranxos de actualidade, como suena, verdad, esa percusión, ese baixo, eses metales, espectacular. E aparte desa dianteira da que falábamos agora, tamén temos que decir que este ano ten dous cambios. Xa sabedes que Nayara vai para cinema, que Laura Canon sigue e que chega Monia e Sara. E cuidadito con estas dúas rapazas, porque eu o que vin en Arra, cuidado porque se ve claramente que teñen un peso e unha presencia e unha potencia en riba do escenario, unha potencia escénica espectacular e unhas cualidades vocales impresionantes. E eu o que desexo de Marbella 2020 é que lles monten unhos temas para lucirse, para que demostren todo o que son capaces de facer ca súa calidade vocal, porque creo que teñen aí dos diamantitos bastante potentes, ¿vale? En xeral me gustou. O primeiro pase sobre todo. O segundo, bien, está guai, pero me gustou máis o primeiro. Primeiro, a verdade, o primeiro pase de Marbella me encantou en Arra. Un pouco seguindo a línea do ano 2019, como digo, como decía antes, tamén me gustou moitísimo este ano 2019 a Marbella. E en frente da Orquestra Marbella, es que estoy yendo moi rápido porque si non se me alarga demasiado el vídeo, e este era unhas primeiras impresións, por tanto un vídeo corto e se me está alargando muchísimo. De feito, seguramente que recorte bastante el vídeo. E en frente teñamos a Orquestra París de Noia, vale? Unha orquesta que xa sabedes que a nivel musical é un portento, suena a Dios, arranxos espectaculares, que a nivel vocal teñen tamén unha dianteiraza, teñen moi boas voces nesa parte. Xa sabedes que tamén este ano entran dúas bailarinas, vale, polo lugar de Héctor e Boris. Dos bailarinas que en probaos se notaba bastante os temas que vían xa da tempada pasada e os temas completamente novos, ¿no?, que xa montaron con elas. Se notaba bastante un pouco esa dicotomía, pero en Arra xa non, en parte porque o repertorio xa estaba xa, a ver, non está, quero dicir, hai un 30% do repertorio de París xa renovado, sino que ademais xa se notan que elas están moito máis sueltas, non? Moito máis acopladas ao resto da orquesta, non? En Arra xa as vin moito máis libres de cargas, entre comillas, por decirlo de alguma maneira, non? Moito máis relaxadas, vale? Que iso é o máis importante, non? E tamén me gusta ese novo concepto de un pouco equiparar a dianteira, non? Moi ben, creo que tamén van ter moito futuro na París, porque creo que son dúas artistazas espectaculares e dúas profesionales como a copa dun pino, non? E despois a nivel de repertorio, bueno, xa falamos, a nivel musical moi ben, a nivel vocal espectacular tamén. Me gustou tamén que
os Metales e Oliver, que isto fano moitas veces cando non hai festas aí de despelote total, cando hai unha festa guai, destas que a mí me molan, como a que houve Garra, que houve un mogollón de xente que yo quedé flipado, dije yo, madre mía, pero si isto es un miércoles de enero, como cunha noite de cas, e estaba a carpachea, cuidadito, baixan abaixo, tocan abaixo, cantan abaixo, e iso é algo que me gusta desta París, algo que me gusta porque introduce moitísimo, aínda máis, mellor dito, o público dentro da súa festa, e iso mola un huevo, vale. E pois tamén mola mucho el baile del maletero tubo escape, puerta a puerta, maletero tubo escape. No descarto que en un vídeo futuro pueda bailar esta coreografía. La verdad es que me moló bastante. Y pues a nivel de repertorio, pues un montón de temas novos. Estrenaron 2 combias novas de Zeus y de Santi. ¿Cómo se llama? Me equivocaré y que lo nuestro quede nuestro. Espectacular os arranxos. Estrenaron o tema de Te gusta el party, a ritmo de merengue, tamén un temazo impresionante. Estrenaron tamén algún tema de actualidad así a ritmo merengue, merenguetón, por decirlo de unha maneira, tamén moi guapos. E pois no segundo paso estrenaron 3 popurris, creo recordar. E hai un popurri, vale, a base musical é de temas xa moi coñecidos. Por exemplo, hai unha canción que utiliza a base musical de Stand By Me, para mí un dos millores temas da historia da música, ¿no? Pero por derriba, pues aparece el chaval aí cantando. A canción se llama Rueda. Y no sé, ese popurrí tiene como un algo que me llama, que me gusta. Y de feito, lle chamei el buen rollista mix. Por qué? Pues porque me deu bo rollo cando escoitei na festa e cando escoitei despois cando cheguei a casa. Por eso lle chamei el buen rollista. E me molou un huevo, vale? Entonces estrenaron un montón de temas. Non me lo podo decir todos porque non me acordo, pero sí o que vos podo dicir é que todos os temas, tanto da París, como de Marbella, como de Solara, como de La Fórmula, como de Claxo, como tamén de Los Satélites, va de los ter subidos, xa, se non están subidos xa, estarán próximamente na Cale de Balixo. Aí teréis todas as novidades destes 3 días de festa destas 6 formacións tops, porque son 3, porque además cuadró empezar el año con 6 formacións tops. O sea, que si Marbella, que si París, que si La Fórmula, que si Solara, joder, es que me cago en Dios. Más fuertes no pudimos empezar, ¿eh? Y para la semana que viene vemos Olympus, Charleston y Ciclomanía, vamos, que ya hacemos casi el combo completo. Bueno, nos falta el combo americano y el panorama, pero bueno, y alguna más, pero bien, vamos por el buen camino, chavales. Estamos empezando muy fuerte esta temporada 2020, como non podía ser de outra forma, porque esta temporada, como xa sabedes, na Cale de Balixo eu cumplo 10 anos como vídeo reportero da verbena. Isto é épico, Así que París, moi ben, a mí me gustou moitísimo. O único que, ao mellor, ao principio do primeiro paso empiezan durante moito tempo moi a cañón, vale, empezan como pero despois, cando botan o pupurri este das linternitas, poden ser, cando piden o das linternas arriba, de aquí hasta o final do pase, dixen, madre, perfecto, para mí perfecto. E bueno, esa é a opinión de París. Dende aquí tamén darlles unha aperta forte a todos os componentes da París, darlles tamén un saludo grande e unha aperta forte a todos os componentes da Marbella, a Carlitos, a Nando, a Raúl, a Zeus, a Diego, a todos, de verdad que sí, porque cando vou a unha festa ahora casi que me siento en casa. Así que nada, creo que dixen todo, creo que lo dije todo, yo creo que lo dije todo, y si no lo dije todo, pues mira, que llevan a hacer. A ver, tened en cuenta, no ser muy crueles, chavales, tened en cuenta que son primeras impresiones, se me olvidan muchas cosas, a veces también me equivoco y me trabuco, ¿vale? Y a veces incluso me lié y a veces, sabe Dios. Pero es lo que hay. También son las 7 de la mañana, acabo de chegar dunha festa de Villalba, con el corazón congelado de frío, y es lo que hay. Gracias a Dios que tenemos siempre el panetón a nuestro lado para poder sobrevivir, porque si no, no sé cómo saldríamos de esto. Ahora, chavales, espero que vos gustara o vídeo, espero que vos guste estes vídeos. Si vexo que este vídeo tiene aceptación, igual para a semana que ven subimos un do viernes e un do sábado, pero en plan aún máis improvisado, como de Panamá, co móvil e todo. A tomar por culo, sí. Hoxe gravei ca cámara porque como eran tantas cousas das que falar que dixen, por lo menos que quede visualmente decente. E nada máis. Compartide, comentade, opinade e nos vemos no próximo vídeo, nos directos de Instagram, que xa sabedes que estamos a topes con eles. Creo que casi todos os días ás 10:30 ou ás 10 solemos estar en directo en Instagram, vale? E tamén seguide, recordade a nova páxina do blog de Rubén Pérez _Balexo. Buscade en Facebook
porque es una página maravillosa, espectacular. No es porque la lleve yo, es porque la verdad es que me quedó muy bonita. ¡Hala, chavales! Ya sabedes. Si porque te importa tanto, tu nombre me entregues